Fernando Tato, muchísimas gracias por ver por a Nubes Habitadas, que estábamos tener a una persona que no solo es actor, sino que es ilustrador y e también músico. Es decir, actor, eh... músico, director, guionista, ilustrador, fa un poco de todo. Probablemente todo mal, pero un poco de todo sí. Es un artista multidisciplinar, aunque ¿no? ahora se le va mucho, ¿no? Que hay que hacerlo todo, un... personalidad de múltiple igual. Perfecto. Mira qué chile de decir. Eh, de esas tres, cale a primera. A primeira é músico. Músico. Dende neno, vamos, era unha obsesión total. Eu, o único que, que tiña na cabeza cando era neno era ser o cantante de Guns N' Roses. sí. sí, sí. empecé, en canto pillei unha guitarra, xa non deixei de escribir, e de ter bandas, gravar discos, gravar maquetas, tocar, E nada, foi o primeiro. O que pasa é que a, o cine, a literatura, sempre foron unha obsesión tamén. Non? Contanos un pouco eh, como nace o amor sangrante. Porque sabemos que é un personaxe único, sempre está sangrando, sí. e sempre ten como un pouco de aforismos, non? Porque son frases que están a falar da sociedade, crítica dos amores, sí, dos amores... É simplemente unha válvula de escape para as miñas propias neuras e preocupacións sí. en formato de De, pues de amor punky digámoslo así, ¿no? de, de humor, humor amor punky puede ser. Y luego tenemos aparte de actor, que bueno, aquí asente en Galicia sobre todo, sé que te conoce por una serie diaria que se llamaba Ofaro, que era su protagonista. Sí. Eh, ¿Cómo es llegar a una serie diaria? Es decir, ¿qué, qué cambia a nivel de interpretación? ¿Cómo, cómo puedes explicar a los espectadores, a diferencia de ir a, a hacer una película, que ir a hacer una serie diaria? Pois mira, eu eh, realmente o traballo é o mesmo. Que pasa? Que os tempos son moitísimo máis breves, uh -huh. non? E a, a cantidad de traballo é moitísimo maior. E tens que adaptarte, tens que aprender a a mecanizar moito, tens uh -huh. que aprender a aprender moito texto, adaptarte, é unha escola absolutamente brutal. Desenrolas unha facilidade, non? Sí. E, se, se, para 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 todo que un para min foi un agasallo ter tantísimo tempo para a des, descubrir adestrar, a ti mesmo a de, tamén como claro, actor. Claro, sí, eh. si sí, sí, sí. Adestrar eh, eh, a diaria é un xénero que está moi denostado. Uh -huh. Eu eu defendo moito porque Porque eh, a xente pensa que é unha telenovela. É que é unha telenovela, o que, é telenovela, o que pasa é que ti pero, como actor o tes o que tremendo tamén. Claro, claro, e eh, ti como actor tes que tomalo, eu creo que coa mesma seriedade e profesionalidade se faz unha diaria que se faz unha película con Iñárritu, Tens que sí. ser igual, non? Entón, sí, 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 sí. eh para min foi un unha maravilla, ademais que é melodrama. En que outro produto vas ter oh, Eses oh, picos, non claro. para oh, sogar como intérprete, é fantástico. Nesta serie se mostrou o oh. meu fillo tres veces, que xa se me catro. <laughs> <Sí, sí, risa> sí, sí, este sí, tipo sí. de cousas. Está clarísimo. Eh, é tan, é así que decir, chegas a unha mecanización, a unha conexión con toda a equipa que comentaronme unha anécdota que testi que era tal a conexión que tiñas co director, que se o director dicía, "Eh, chora polo ollo esquerdo neste momento". E o facías. Si, sí, é que é, no, é unha cousa, é, sabes o que pasa, que cando te entendes co equipo, cando levas as suficientes horas de traballo, estás tan relaxado, entendes que Todo é relaxación, e cando está relaxado podes facer cousas que... Claro. Po, polo xeral, cando un actor traballa, está tan preocupado de que quede ben, que é moi difícil realmente chegar a onde tes que chegar, e que a min foi moi moi doado, porque entendíame moi to, co, con toda a xente, tomaba moi, moi en serio sí. o traballo, en fin... Que maravilla. Unha maravilla. Bueno, imos a, a sentarnos agora á librería Os Mundos da Carlota, que é o noso set oficial aquí de Nubes Habitadas, e queremos saber un pouco... que hizo de crack, en fin, ¿Se te parece? Nos sentamos. Maravilloso. En la sección de Natalie, beso que tenemos un libro que zafalamos un poco en no otro programa, que era Pipi Medias Longas. Pero esta vez es eh, Pipi y Medias Longas, embarca. ¿En qué se diferencia? Pues que a segunda parte. Ajá. A segunda parte eh, prácticamente todo el mundo conoce a Pipi, sí. todo el mundo sabe quién es. Pero en esta segunda parte, eh, o que nos cuenta, es una aventura. Decide embarcar, e decide conocer nuevos mundos. Entón, sempre co seus incondicionais, que van con ela sempre, eh, envía unha mensaxe nunha botella uh -huh. e aí en, comeza a aventura. Que ben, bueno, sigue sendo tan rebelde como no primeiro, imagino. Por suposto, sí. <laughs> si non, non sería Pipi. <laughs> Efectivamente. Pois xa sabedes, Pipi medias longas embarca para as máis pícaras da casa. Os espectadores tamén queren saber un pouco que é iso de Kraken Films. Pois é, é unha produtora, sí. é un, un grupo de xente in, con, con ganas de facer cousas, de escribir as súas curtas, as súas películas, de facer os seus videoclips, os seus discos, todo, non? É un... É unha saída a nosa, a, nosa, a nosa necesidade de facer as nosas propias cousas. E como nace? Porque, claro, moitas veces as produtoras nacen porque, bueno, pois, iso... eh, son pa, por por un tema, mm. eh queres facer unha curta cos amigos, eh vai ben esa curta, chega a festivais. Todo iso está, o que pase que xurdiu dunha maneira eh accidental, como todo o que facemos, e orgánica, non? Eh cando rematamos de traballar no Faro, que como sabes eh sí. estivemos tres anos, anos e medio, medio, eh foi un cambio brutal, porque eh unha intensidade de traballo tremenda, o traballo da diaria, moitísimas horas de grabación, moitísimo texto que aprender, moi divertido pero despois paramos en seco entón a min persoalmente entrou un ataque de pánico total, porque como, como sabes tamén o traballo de actor é intermitente podes votar unha temporada traballando, despois votarte pois, un par de anos sen traballar eh, eh, decidimos Adrián Castiñeres e Maiseu que necesitábamos, aparte do noso camiño como actores uh -huh. non? o noso camiño na industria en series de outros, en películas de outros, contar as nosas historias e producir as nosas historias, non? historias que nos gustaran, historias que, que bueno, tamén que eh, traballar puideramos traballarnos como, como actores, con xente coa que este, esteamos a gusto, uh -huh. eh, tamén eu tiña unha, unha curiosidade polo traballo de dirección. Non? Uh -huh. eu, eu levaba anos con ganas de dirixir, con ganas de eh, Adrián con ganas de escribir, entón, foi como como moi como moi orgánico. Eh como tamén sempre adoitamos facer, comezamos polo máis difícil, que foi un día decidimos escribir unha serie de televisión. Sí. Que empezamos, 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 empezamos e ao final escribimos a Biblia dunha serie de televisión, o piloto, tratamento, todo. Sí. Empezamos a probarnos como guionistas, escribindo uh -huh. cousas em... E, e nos de, nos divertíamos moito. Entón uh -huh. empezamos a escribir curtas, fixemos eh a primeira foi unha curta en inglés que partiu uh -huh. si sí, partiu dunha dunha necesidade que tiñamos como actores de ter material para os nosos representantes en inglés porque nos falamos inglés uh -huh. para traballar fora e quedou moi ben. Despois escribimos o seguinte, o seguinte, o seguinte, ao final pois mira, xa levamos catro cortos eh uh -huh. Uh -huh porque agora mesmo o último cort a última curta é sí. eh, fracturas, fracturas. Ta, que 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 nadrise esta Eu a ti sí. e tamén a interpretas, que dicir que é un pouco complicado sempre de dirixir e actuar. Ti como, como, funciona esa, ne, nese formato? Non é, non, a min, personalmente, non me é complicado porque eu uh -huh. estou rodeado dun equipo no que confío absolutamente. de dirección... Non, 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 no, somos... Depende de... Por exemplo, cando fixemos Uganda, que foi a segunda ou a terceira curta metraxe, éramos un equipo como máis grande, pero eu estou moi cómodo cun equipos reducidos na a guerrilla total, non? Uh -huh. Entón, eu, por exemplo, o meu dire de foto Lucas Terceiro, uh -huh. que vamos, como unha parte de min, entón é como que hai veces que nos comunicamos sen falar. Vale. Entón podo poñerme diante da cámara perfectamente, el sei que vai controlar todo fora, o Zoperozo que codirixiu o eh, el jefe comigo sí. anda tamén por aí, se non é de primeiro está, bueno, está o equipo sempre está por ali, non? Entón eh sinto-me moi cómodo como para deixar o papel de director, poñerme como actor e volver a sair. No? Chega o momento, do, do que os espectadores tamén están a guardar, que falar do teu libro favorito ou favorito, bueno, o que ti quiseches escoller para este programa, que mm. é América, de James Elroy. Por que América, de James Elroy? Por que nos traes este libro aquí? Pois pues mira, eh... A verdade é que cando me dixestes algún libro que fora importante para min, non, a, a, hai moitísimos, non? A, La conjura de los necios Bukowski, bueno. Alan Poe para min é eh, o Bram Stoker, sí, sí, sí. pero eh, eu estou lendo agora mesmo o último de James Elroy que é eh, esta tormenta acaba de sair. Uh -huh. El me do moito que me impactou a América, non? Uh -huh. Eu cando lín América foi a min encanta a novela negra, pero cando lín América foi como un golpe na cara, non? Porque era un libro super extenso, super eh detallado, concreto sobre unha época sobre unha época concreta en Los Ángeles, non? Mm -hmm. Eh El Roy é un auténtico eh historiador sobre a cultura popular americana que a min indesave moito, moito pola música, por por Que sei, por todo, que claro, sei. Role, a ver, la... el Roy sí. revolucionou a novela negra con tres piares, non? O as tramas complexísimas, sí. a violencia, é, ta violencia da, sí. tamén, eh, eses personaxes tamén desarraigados, sí, sí, eh, sí. mulleres totalmente eh, alucinantes, sí. non? Porque tamén el Roy é moi famoso polas súas adaptacións ao cine sí. das súas historias, é, como Elha Confidencia, sí. La Dalia Negra, sí eh é un tío tamén moi polémico, no? polémico. un home moi polémico en ese sentido. Quen é a persoa que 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 te aconsella ese libro ou como o descubre. Miña nai tamén lé moitísima a novela negra, entón mm. estamos sempre como pasando nos libros, non? Eh, creo que me pasara Requiem por Brown ou mm -hmm. unha das obras independentes de porque el Roy ten triloxías, non? A triloxía o cuarteto sí. do, de Los Ángeles, a triloxía, bueno, eh, Lin Requiem por Brown eu eu cando hai un autor que me que me cautiva, Demores. non podo parar de lelo, non? Entón estou como eh teño que lerme pois todo, non? pasoume con Alan Poe, con sí. Lindsay Davis cando era novo, que eh, con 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 Andoyle que empezaba eh, un outro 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 ata que quedaba saturado, non? E, em, e empecé a ler toda toda a bibliografía de Elroy, e cando cheguei a América foi como un para min é con moita diferencia o mellor. E América o que fai é, é, reflexar moi ben toda a historia da mafia sí. deses anos, San Giancana, todo, toda toda a historia de Estados Unidos con Cuba, a crisis dos cubanos, bueno, eh hacía, bueno, Oswald que sí. o meten na trama, sí, sí, aparece Sinatra, sí. aparece Di Contino, aparece eh, Di Martin, aparece Kennedy oh, o L... bueno, non non digo como acaba o libro no. porque non quero reventar longas, <laughs> pero eh, está vinculado co asesinato de de Kennedy, é eh, okay. eh, un é eh unha maravilla total. Bueno, Fernando, pois un placer Terte aquí en Nubes Habitadas E que traías un libro maravilloso Como é América de James Elroy e, Nada, estamos a agardar Para seguir disfrutando do, do teu arte Tanto como músico, como ilustrador E tamén como autor bueno, A ti, a ti, a ti.